Que lles parece se falamos de fútbol nos próximos minutos? Temos que falar do Deportiviño, que está de novo aí líder da segunda división. Non podemos falar de o que fixo o Madrid, porque non había liga esta fin de semana. Si, lóxicamente, a selección española, que gañou a Georgia neses partidos de clasificación para o Mundial. Os de Luis de la Fuente só lles quedou partido de mañá frente a Turquía, e Turquía tiría que gañar de máis de 0-7, creo, para poderse clasificar primeira. Bueno, para poderse clasificar. Todo apunta que España estará no próximo Mundial sin problema. Que lles parece se falamos de fútbol con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro? Fernando, moi bons días os dous Fernandos. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, como estades? Moito fútbol? Vamos a tope. A tope? Bueno, está ben eso. De fútbol e outras ervas. E outras ervas, bueno, pois sí, porque ti, San Pedro, como ti, se non hai fútbol, hai música en directo, sí, e se non hai cine por aí, ti non tes problema, non? No, eu son o 3 en 1, non? Cando non é unha cousa é outra. A ti, Fernando, te ocupa máis o fútbol, non, Fernando Blanco? Sí, a verdade é que estou máis volcado no fútbol, bueno, no fútbol Cataña o Deportivo e tamén o Fabril, pero sin embargo, pues bueno, quizá tamén polo tema do Axuntamento e o Consello Municipal de Deportes, pues bueno, teño que tamén estás en máis cousas, máis disciplinas. Estuve vendo o Leima contra Melilla en baloncesto no Coliseo, antes que hai carreiras populares, ahora este domingo temos outra de Novo Mesoiro, entonces, pues bueno, tens que ir ao balonmán, ou fútbol sala, sempre tens que... Pero sí, todo ligado co deporte, ainda que non sea solamente o balonpé, O sea, a ti como a San Pedro, a ti o de poder ir a un concerto de música ou a ver cine, a ti te é máis complicado, non, Fernando? Sí, a verdade é que o cine fai moito que non vou. Depois o tema de concertos, pues bueno, de vez en cando vou algún, estuve vendo a Luis Fonsi, vin tamén algún no Coliseo deste verano, estuve no Festival do Recorda no Puerto, pero sí que é verdade que o tema do cine sí que fai tempo que non vou ao cine. Pois cando tengas libre, queras ver algo, pero ten que ser de tipo rock así, xa le pides consello para saber a donde vas, para que te saia ben a recomendación, que cho conta e te dá un bo consello aí San Pedro, Moi ben. Que controla, verdad, Fernando? Tenemos en conta, hai que aconsellarse sempre cos mellores. Home, claro, verdad, Fernando? De eso non hai dúbida. Digo dos millores, o resto. Bueno, esta fin de semana que non houve partidos en primeira, houve, pues, ese parón pola selección, que mañá ten un partido, eu diría que fácil frente a Turquía, aínda que, bueno, todo o mundo me dice, é que claro, é que si Turquía ahora, bueno, o único problema é que Turquía gane, pero ten que ganar por 0-7. A ver, sexamos serios, España, para min está clasificada para o Mundial, ou non? Quen empeza? Que empece Fernando. A ver, San Pedro, empeza ti. Que son a nota discordante. Por qué? Por qué? Eu volvo a decir unha cousa. Fai moitos anos, pois creo que dende Luis Enrique, incluso igual un pouquiño antes, da selección española. Bueno, deixoume de... Tú eres un díscolo, Pois serei, vale, anti-español, chámame Coqueiras. O que queira. Efectivamente. Pero, bueno, pois, foi un proceso gradual. A ver, eu son do Real Madrid, ok, pero non é porque non vayan xogadores do Madrid, eu sempre quixen que os xogadores do Madrid non vayan ás seleccións, porque non vayan a ser que seleccionen. É de perogrullo, pero é así. Vale, non é por eso, é por, bueno, entre que me cae mal Luis Enrique, logo Lopetegui, nin fu, nin fa, bueno, este Luis de la Fuente, pues que me parece unha marioneta, non? Un tipo que sería un auténtico experto nas seleccións inferiores, pero non demostrou, creo que nada. Non nego que sexa un gran entrenador, non o nego, pero sí me gustaría velo algún día pues nun equipo, non? No vestiario do Real Madrid, por exemplo. No. Ainda que igual o facía mellor que Xabi Alonso, eso tampouco cho discuto. Xa estamos, pobre Alonso. Bueno, xa estamos. Pero bueno, eso é outro tema. Bueno, o que decía,
que me fun desconectando da selección progresivamente. A día de hoxe, pois, é que non me di nada, non me identifico con ela, non a sinto nin sequera como española, pareceme todo unha pequena mafia, non? Sobre todo ahora nestes últimos tempos que si tal xogador chámese Lamín non o vou chamar porque tal, ollo, que non pasa solo en España, en Francia pasa con Mbappé ou con quen sexa, coas figuras de turno, en Inglaterra con Bellingham, o sea que non é unha particularidade española, non, pero que a mínimo os clubs protestan, bueno, sempre hai aí ese tira e afroxa, non? Bueno, pois, mira, resumindo, en resumidas contas, eu vos digo unha cousa, o Gallaper da España 08. A ver. Bueno, é que a ver si así se lle baixan os humos. Pero que porque que si imos ganar o Mundial, que si non sei, que vale, é probable, é unha das favoritas, pero ese exceso de triunfalismo, non sei, non vai demasiado comigo. Si está ben ser optimistas, pelear polos teus obxectivos, por suposto que sí, pero é que estou vendo e notando un triunfalismo, unha sobradez que non me gusta nada no referente á selección española. Entón, bueno, pois un bofetón igual lle villa ben, Pois o sea, triunfalismo, bueno, ahora me dice Fernando Blanco que lle parece, a mí o triunfalismo me parece velo fora do ámbito da selección, máis ben nos medios, en parte do público, pero máis ben nos medios. Fernando Blanco, ti que dis? Home, eu quero que a selección gañe. Sí que é verdade que é verdade que ante estes equipos de, digamos, de menor categoría, pois non lles presto moita atención. Sei que son para facer un pouco de caixa, que teñen que estar aí, como Georgia, Turquía, son equipos menores que non me dicen nada. Entonces sí que me gusta verlo nas fases finales, contra equipos importantes, con Alemania, con Italia, con Inglaterra, pero a min estes equipos que con pouco e con todas as baixas que ten España, que ainda así lles golea, non me chama moito, ¿no? Pero, o sea, me aburren bastante, quero ver fútbol, pero sí que ainda a pesar que, como digo, das baixas que ten de Pedri, que é unha figura importante, liberan a Lamir, sí que non creo que sexa capaz Turquía de meterlle 7 nin de broma. Entonces vai a ser un partido para darlle minutos, creo que aos que menos xogan, clasificarse, ter xa todo asegurado e xa ir preparando para cousas máis importantes que estas agora, non? Eu non digo que teñamos unha selección do nivel con esa primeiro equipo que tiñamos en 2010, cando, bueno, entre 2008 e 2012, cando se conseguiu o triplete, pero a mí me parece que de fondo de armario, o mellor, sí, como lle pasaba ao Depor, que era un equipo que non gañou as ligas e tal, pero tiña o mellor fondo de armario, creo que como plantilla é a mellor do mundo en este momento. Non sei que decides vos, Non digo sinceramente. Eso non quere decir que se gañe nada, non quere decir, equipo potencial hai, e eso creo que non é triunfalismo, é dicir, é unha selección, a mí, unha plantilla, me parece que fantástica, Que sí, pero, a ver, ti colles os nomes de Brasil, de Francia, incluso de Inglaterra, o por nomes, estou falando por nomes, bueno, dis, cuidado aí, a ver, eu o sinto, pero non sei, non é por que sexan do Madrid, pero Vinicius, Rodrigo en Brasil ou Mbappé ou Bellingham, as estrelas de esas seleccións, por exemplo, home, non sei, un pouco millores que o Oyarzábal igual son. Pues non sei, pero está sendo o mellor diantero que tivo España nos últimos anos. Que sí, pero eu sigo dicindo que a mí me parece un xogador moi lento, pero bueno, é efectivo, estupendo. Tamén era Luis Suárez era lentísimo, mira. Luis Suárez o do Barça, dis? No, Luis Suárez o de Coruña, Ese non o vin xogar. Bueno. Ese non o vin xogar, non podo opinar. Hai vídeos en internet, se queres verlo. Sí, bueno, pero non é o mismo ver un greatest hits de mellores xogadas que ver varios partidos enteiros. O ata Rodri primeiro Balón de Oro de España, ese non tiña nin que correr. Ese. Bueno, pero
pero é que non tampouco necesita, Por eso. Deses mediocentros que non necesitan correr, pero que polo menos xogan para diante, non xogan para atrás como a outros. Como Deportivo, non me digas máis porque é verdad. No, pero digo eu. Todo o contrario. Pero mira, xa que mencionas o Deportivo, que ahora falaremos del, tamén esta semana vos toca triunfalismo, merecido, por outra parte. Merecido no. Bueno, sí, merecido sí. Onte, por fases da segunda metade, que parecía un equipo grande. Que va, hombre? Fases puntuais, Que va. No. O que é o tempo, non el tiempo, o tempo, sí. O ritmo do partido. Sí, o dominou con man maestra. Pero si con un menos o Córdoba nos estaba encima e casi nos meten un gol ao final, home. Pero tamén hai que saber defender eso. Bueno, non sei. Fernando Blanco, Socorro, ti que crees? Socorro, que este home dice que o Deportivo onte fixo un bo partido. Eu non estou de acordo. Non digo, non é que non fixo un bo partido. Digo que tivo certas fases, pequenas fases, na segunda parte, porque a primeira foi un soberano coñazo, así con todas as letras, que tivo esas fases de cando iba gañando e tal, que dis, bueno, a mí me levaba a pensar que cuidado, non de xogar, de manexar así o partido, de levar o ritmo, o tempo do partido. Sí, xa te entendo. Sí, eu creo que... Me refiro a eso, non que desplegara un gran xogo, nin moitísimo, claro que non. Pero que eu creo que tampouco... Pero creo que tampouco manexou, non sei. Fernando Blanco, ti que dis? Eu creo que non manexou. Que San Pedro, que a primeira parte non estuvo quizá moi afortunado. Sabíamos que a pesar de donde no puesto que vai na clasificación, tampouco había moita diferencia de puntos con o propio Depor, eran 3 puntos nada máis, que se chega a gañar o Córdoba xa lle empataba, pero estuvo unha primeira parte mala, con un Depor impreciso, non eran capaces de dar 3 pases seguidos, e, bueno, probablemente que foron ao descanso 0-0, con poucas oportunidades de tirar a gol. Sin embargo, despois no descanso da segunda parte xa cambiou un pouco o conto, no? Fixo aí varios axustes o técnico Antoni Hidalgo, e creo que o equipo, pues bueno, reaccionou. A min eu decía que lle faltaba quizá velocidade en o xogo, o sacar do campo a Arnau, por aquelo de que tiña os 2 centrais con tarxeta amarela, e meter a Mella, que mete máis velocidade. Penso que aí xa o equipo empezou a cambiar, ¿no? Probadelo é que ao pouco tempo, pois, bueno, xa meteu ese gol Cagliata, pero que ten unha dependencia tremenda da boa forma de Jeremai, porque foi capaz de meterle o balón entre as pernas ao defensa para que ele pudese facer ese gran remate. Logo, pois, bueno, con outra pincelada máis, con o gol ao Panenka e o gol de Mella ao final, que quizás para min tardou demasiado, porque como decía Fran, bueno, e tamén San Pedro, que nos últimos minutos e con menos tuveron ali embotellado o Deportivo cando veron que tiñen 10 minutos de descuento. É que eso é que a mí me preocupa, Fernando. Claro, ti non crees que o equipo se bota moito para atrás, como se non tuvera máis recursos cando lle pasa eso? O Córdoba tiña un menos, caramba. Sí, eso se ve que, bueno, eu estuvera vendo tamén o partido a semana anterior, Málaga-Córdoba, e o Córdoba volveu a quedar con 10 e lle empatou ao Málaga xogando en casa do Málaga, lle empatou con un menos no minuto de desconto, e o estaba vendo ayer, o sea, onte co Déporo volvía a ver a mesma xogada, e se lle vai a empatar, porque estuvo máis preto de que empatara o Córdoba que o Dépor sentenciase. E se lle empata, Fernando, eso que sería? Mérito do Córdoba ou de mérito do Dépor? Para min, de mérito do Dépor, Bueno, de mérito, sí que é verdade que cando un equipo xoga con un menos, lógicamente, por agotamiento, sempre sole gañar o que ten 11, pero non sempre se dá, Entonces, eu comentaba na radio... Pero tens que saber facer o traballo para que non se dé, digo eu. Mira, facendo os comentarios para Radio Voz onte pola tarde, comentaba porque pola mañán estuve vendo o Silva contra o Gran Peña, partido de terceira división aquí na Grela,
pasou un caso parecido, o sea, iba gañando Silva 1-0, e expulsaron a un xogador por doble amarilla do Silva, en esa primeira tarxeta empata o Gran Peña e ao final lle acabou levando o partido. Estaba vendo que o Depor, pues bueno, ao verse o Córdoba que lle estaba metendo moita garra, moita presión, estaba xogando ben, a verdad que é un equipo que é moi incisivo, que presiona moi alto, e estaba vendo que en calquer momento lle iba a empatar, menos mal que había que coller ese punto de coller unha contra con todo o espacio libre, habendo salido media de refresco, pues bueno, se deu esa circunstancia, a verdade é que finalizou moi ben, metendo ese gol, pisando o balón e non enterándose Iker, o porteiro do Córdoba, que despois se queixou tamén do arbitraxe o adestrador do Córdoba, Iván Ania. Estáis de acordo con iso? Creo que non influiu tanto. De feito, meteu moitas tarxetas, pero que a mí me parece que o Córdoba onte deu moita estopa, Sí, chegouche ben. Bueno, o Córdoba, o equipo helenio herrenista, non? Parece que xoga mellor con 10 que con 11. Facendo grande o recordado doble H, non? Pois, bueno, sí, pero a ver, que é normal que haxa equipos así, non sei, tampouco non vin como Blanco, sí que aí coñece moitísimo máis que a min dos equipos da segunda división, non? O primeiro partido que vexo do Córdoba esta tempada, e bueno, pues parece un equipo aguerrido que vai sempre aí ao límite. Bueno, o típico equipo de segunda división traballado bueno, e tendo un entrenador que tamén xa era, cando xogaba xa era bastante repartidor, como Iván Ania, pois pobre Ania. É normal, non? Iván Ania, bienvenido al club. É normal por outra parte, entón. Pero que o Depor se vai... O Depor se vai a topar moitos equipos así, Fernando. Se vai a topar moitísimos equipos en segunda, todos así. Só un pequeno inciso que mencionou Blanco aquí o Silva. O Silva que creo que, se non me equivoco, vai de colista, non? Na terceira RFF. Sí, é o Pecha Cancela, sí. Cachis, pois mira, é o segundo equipo da cidade, da Coruña, non? Sí, bueno, está tamén ahora está o Montañeros tamén en terceira. O Montañeros tamén anda por aí, pero bueno, ese como non me parece un equipo moi de fiar. Me refiro de fiar desde que sube, é un pouco ascensor. De resultados, é un pouco ascensor tamén. Bueno, seguro que el coñece mellor a historia do Montañeros que a min. Non vou desvelar nada. Pero sí que é verdade que bueno, que o Depor tuvo quizá tamén, a pesar de traballado un pouco de sorte, ¿no? A raíz de esa expulsión que se queixa Iván Ania, e que en outros partidos, pues bueno, é ao contrario, foi a revisión do VAR, botaron 10 minutos para vela, e a veces hai que medir a presión do agarrón, se iban agarrando os dous, se é ocasión manifesta de gol ou non, e encima eso, claro, aparte do castigo do penalti, se provoca a expulsión con tarxeta roxa para o xogador, eso, pues bueno, lle daba certa ventaxa ao Deportivo como así foi, ¿no? Pensa que o árbitro, bueno, o adestrador se queixaba porque parece que leva 13 partidos, ou creo que dixo 13, que lle pitara o mismo árbitro, e creo que gañaron solamente un, o Córdoba, entón non o queren ver nin en pintura. A verdad que o equipo, o propio Deportivo, a veces, pues bueno, non é tan necesaria a posesión, porque a posesión a tuvo Córdoba, e, sin embargo, o que meteu os goles foi o Depor. A verdad que ten moito talento arriba, solamente con Mella e Demai, eso xa o menos, dicindo cada un. A eso me refería, con esas feituras de equipo grande. Xogas peor, tes menos posesión, creas menos oportunidades, pero metes 3 goles e ganas o partido. Claro, eso me refiro. E aparte goles de bella factura e con boas xogadas a cargo de Jeremai ou de quen sexan. Falo en xeral. Bueno, o gol do Córdoba foi de bella factura, meteu un gol Nubi en propia meta estupendo, Non, sí, maravilloso. Para o Córdoba, desgraciadamente. Es que os 4 goles foron do Depor.
Claro, por eso digo. Sí. Bueno, para rematar, porque se nos va o tempo, como vedes o partido do Ceuta? O Ceuta é o coco que din, o mata xigantes, que din un dos equipos revelación deste ano, Blanco, ou non? Non, eu penso que non. Falábamos xa o mes de outubro que o Depor iba a ter complicado, que era unha etapa, facíamos o símico ciclismo, que era unha etapa de montaña complicada, como así foi, que non sacaba resultados positivos. Decíamos que o mes de novembro que tiña que gañar os 5. Hasta ahora leva 3. Eu penso que lle vai gañar ao Ceuta e despois lle queda fora o Albacete, pero a racha que leva ahora mismo o Deportivo é posto aí de líder, que sempre che dá un plus que para non deixar esa cabeza da clasificación. Está pendiente do partido se aplazamos onde quedou Almería, pero eu creo que o Ceuta, bueno, nos partidos que leva, non, está facendo unha boa temporada no sentido de que o que pretende a permanencia, está aí no posto número 10, pero fora da casa solo gañou un partido. Eso é complicado. Non creo que veña aquí ahora a Riazor a gañar o partido. Entón, eu penso que o Deportivo deste mes, como digo, non debía de perder ningún. Leva 3, ahora lle queda este Ceuta, que xogan, me parece que o próximo domingo, e despois vai Albacete o sábado, e aí ten que rematar, meterse xa con, creo que son 29 ou 32 puntos, e xa sería un bon arreón á clasificación, non? Eu penso que non debe crear problemas o Ceuta, Bueno, esperemos que non os cree, o saberemos a semana que ven, como acabas de decir, pois o partido, ese partido se xoga pois esta fin de semana, é un dos partidos que se xoga, decías ti que efectivamente vai ser o domingo, si os meus datos son correctos, efectivamente teria que ser, estou mirando a hora, as 2 da tarde. Hai que levar o bocadillo. Sí, como no Teresa Herrera, como antes, ¿no? Que levamos a empanado, bocadillo, bueno, que tempos aqueles, pero bueno, pues nos vai tocar esta fin de semana. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, rematamos. A semana que ven falamos, espero que de triunfos dos nosos equipos. Parece vos? Sí. Bueno, a ver o Madrid contra o Elche. A ver o Madrid contra o Elche, que volveremos a todas comigo, Bueno, volveremos a actividade, digamos, xa máis normalizada para que San Pedro fale un pouco do Madrid, Eso, para que chore un pouco, verdad? Pues, vale. bueno, cuidado, a ver que pasa, igual... Choramos nós. Mira, o mismo que decía con a selección española, por unha parte, o sea, este anxo e demo que todos levamos dentro, non é que por un lado da cabeza salo anxo e por outro salo demo, como tantas veces se representa nas películas e nos cómics, non? Bueno, pois a mí, o meu demo quere que o Madrid lle caigan 5 contra o Elche. E mira que detesto, e me cae, é dos personaxes que peor me cae do fútbol, que é de Sarabia, pero bueno... A ti te cae todo o mundo mal. Foi como faz? Sí, son un pouco hater nese aspecto. Bueno, son fan... Si vos vale, son fan de Zlatan Ibrahimovic, por exemplo. Madre mía. Ahora entendo. Pero moi fan, No, pero xa, vamos. Madre mía, bueno. Madre de Dios. Pero bueno, por outra parte, a ver, que o anxo interior quere que gane o Madrid. Digo eu. E lle meta ese bofetón ao Sarabia. Logo, se perdemos, pois non sei, co Español non me importa, aparte adoro o Español, sei se viche desa iniciativa que volveu facer de sacar os perriños ao campo para perriños en adopción, non? Bueno, pois eso... Aparte, o Español é medio filial do Madrid, non? Sí, hombre, sí, exactamente. Non é que sexa medio filial, é simplemente que el enemigo de mi enemigo es mi amigo. Ten moi boa relación. Sí, teñen boa relación. Pois mira, sabes que che digo eu? Que eu son do Depor e eu non teño anxo nin de año, teño un anxo nada máis. Quero que o Depor gañe e o Gallá gañe esta fin de semana. Creo que o Blanco tamén é un poquinho vai por aí. Outra cousa que logo os resultados salgan, pero eu nada, sodes bufandeiros, nada. Exactamente. O hándicap que vai ter o Ceuta, eu penso que o Depor ten que seguir mantendo o liderato, e aparte que é dos poucos equipos que aínda non perdeu na casa, entón non vai ser o Ceuta o que lle veña a fastidiar aquí, ¿no? Efectivamente.
Esperemos que non. O sabemos a semana que ven. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, moitas grazas. Bueno, unha aperta. Unha aperta aos dous. Unha aperta esta semana. Ata logo.